O amor a primeira vista non é só cousa de humanos, tamén se pode dar con lugares. Foi o que lle ocorreu a Luis, que veu de visita e fixo o posible para poder instalarse nesta zona dos Estados Unidos. Luis é de carreira en Ribeira e leva xa 44 anos aquí, traballando en diferentes oficios e facendo a súa vida. Agora está xubilado, pero non pensedes que ten moito tempo libre. Bos días! Era hora, Americano. Encantada. Igualmente. A ver, Luis Crujeiras, Ese mismo. cantos anos levas ti aquí en Nova Jersey? Pois casi 44 anos. E a que te dedicas ti? Bueno, eu prácticamente tuve dúas profesións xustas, que foi ser cociñeiro, empecé gravando discos, que era lavar platos, e despois cheguei a chef, e despois non me cansei, sino que busquei outro porvenir diferente e fume para descargar contenedores ao porto de Newell Elizabeth. E agora? Agora, pois, a vida do retirado. Dicen, hasta aquí cheguín e acabouse. Non hai vida como a do retirado. Non hai vida como a dos Non xubilados. hai vida como a dos xubilados. Vamos lá. Monta aquí neste Monta, camioneto. É o que hai que ter. Arrancamos na camioneta de Luis camiño da súa casa. E falando con el, recorda ben a primeira vez que chegou a Nova Jersey e quedou maravillado coas vistas que desde aquí hai da cidade de Nova York. Con 18 anos, ainda non, eu estaba navegando e entrei por primeira vez polo Puente Beresano e vin esta gran ciudad. E me impactou tanto que quedín enamorado dela, como hasta o día de hoxe. Enamoríme. Eu sempre digo e consto e afirmo e reafirmo que o soño americano existe. Eso sí, temos un problema co soño americano, que non cho dan. Hai que pelealo e hai que buscalo, pero se o persigues e luchas por el, valo a conseguir. Eso foi o que me pasou a mí. Vou chegando á casa, xa vamos. Aquí chegamos. Vai. Luis, vai a casiña de película, non tes? É unha cousiña pequena, pero creo que é xeitosa. Esta é unha casa que ten algo máis de 100 anos, 100 e pouco. E ten tantos anos xa. Ten tantos anos, sí. Realmente, onde estamos nós agora mesmo? Ahora mesmo estamos no estado de Nova Jersey, pero estamos na miña aldea que lle chaman New Providence, ou Nova Providencia. A Nova Providencia. A Nova Providencia. E canto pode custar unha casa aquí? Ahora mesmo calquera casa destas que hai aquí, así, empezando de 1 millón para arriba. E a túa, no seu día, cantos anos hai que vivides aquí? 24 anos. Hai 24 anos que vivides aquí. E canto che custou naquel momento? 400.000. 400.000 naquel momento. Hoxe en día estará... Está por riba do millón. Estou vendo as cabazas que estedes xa colocadiñas. Como se vive aquí o Bueno, o Samaín aquí, o Halloween, como se chama en Estados Unidos, pois é unha pasada, non? O día máis bonito é o propio día cando veñen as crianzas todas co seu triqui-traca, co truco-traca, poñemos aquí unha bandesiña de caramelos, veñen, dancho triqui-traca, dame os caramelos. Iso é un non parar, non? Estades aquí preparados cos doces para levaren. E sonche moi educados, que collen un ou dous nada máis. Aí sí. Sí. A túa casiña, hasta dentro. Na que tanto traballaches, ademais, non? Sí, e de que tan contento estou dela. Sí. É orgulloso. Ben americana, que non hai reminiscencia galega, Sí, hai un gorrio, hai un cruceiro, hai unha... Detalliños. E ti estás casado? Cunha americana. Cunha americana? Cunha americana. De Los Ángeles, De Los Ángeles. De Los Ángeles. E que se fala entón nesta casa? Español? Falamos unha mestura. Cando se encabrea, que é moi difícil que se encabrea, falame en inglés todo. E eu falo en gallego. Mirade por aí por arriba. Sí, eso sí. Teñen que estar... Sargadelos a saco. Teñen que estar as provincias, faltaría máis. E Galicia presente. Mira, hai un sitio moi especial que eu quero que me ensines. Porque ti és coñecido tamén por... Maquetista. Facer maquetas de barcos. Eu quero ver o teu taller, por favor, o teu obradoiro. Claro, pois vamos. O que lle chaman, aquí en inglés chaman o basement. Entre nós conocido é o sótano. Aquí vamos a chegar a outro mundo diferente.
Este... Pero é enorme. Claro. Varias paixóns aquí, porque tes libros de cociña, evidentemente. Claro. Para min a cociña tamén é outra pasión, porque sigo cociñando. Claro, E aquí xa hai todo outro o mundo mundo dos xa, barcos. dos barcos, sacar traballos novos. Fotos con famosos de Luís. Bueno, algúns, sí, algúns. A Rafael estuvo, conocino no restaurante cando traballaba. Comeuche unha taciña de caldo gallego, que había caldo, e unha tortilliña francesa. Foi a comida del. Sabes a quen tuve tamén o placer de conocer, que non teño foto con el porque non nos deixou facer fotos? Harrison Ford. Miñera, dicilla, ti tes moitas historias, Luís. Sí, teño. Esta carta. Esa da Casa Blanca. A min Clinton foi un dos presidentes que mellor me queu. E está aproximaba os 50 cumpleanos del. E sin corte ni perezoso, collín e fixenlle un barco do Mississippi e quedou tan agradecido que eu que mesmo esperaba que tuvera a gentileza de mandarme unha carta de agradecimento dicíndome que eu lle fixera pasar un cumpleanos moi especial. Eu non daba crédito a cando a recibín, porque para min é unha maravilla. Ademais, aquí vese, non sei se a cámara está, o sello da Casa Blanca, sí, é a firma del. Que forte. Isto, bastante. E sabes que hai bastante material, que esta é outra parte. Este é o taller. Cando empezaches ti con todo isto? Cando che deu por aí? Pois eu empecé con isto cando tiña 15 anos alá en Pixán. Con 15 anos? Con 15 anos. Aquela onde me levas a horta. Levo xa a horta para que vesas que ainda teño algúns pimentiños de Padrón. Ai, bueno. Chámañe pimentos de Padrón, pero eu chámañe pimentos de Nueva Providencia. Están grandes xa. Home. Eu si queres unha sartañada facémolos, pero ves, dá gusto. Dá gusto comelos. Fago aí na grella, fago un churrasquiño pequeno, un chouriciño así criollo. É dicir, mesturas un pouco tradición galega e tradición americana, porque tes aí a grella para facer o americano, o único que non pero o pimento de Padrón. O pimento de Padrón. Eu disfruto, para min é un paraíso, é calidade de vida. É calidade de vida, non hai cartos que apague. Efectivamente. Así de claro. Luís vive moi cerca do campo, por iso vai moito ás granxas que hai na beira para comprar produtos frescos da casa, tal e como se estivese en Galicia. Agora sí, adentrámonos no rural de Nova Jersey. Mira para aquí os pavos, mira os pavos, mira os pavos. Ai, os pavos para a acción de gracias. Para a acción de... Mira para aquí cantos pavos. Estes paviños, a próxima vez que os besas, valos saber dentro do forno no plato. E aquí estamos chegando á gran sexta. Ai, por iso estamos. Claro. Esta é unha parte que os ovos están aquí, na carretera, ves? Ides a ver Como están na carretera? Claro, están na carretera, no seu carriño, teñen unha nevera. Eu pensei que yo íbamos mercar a xente. No, nós collémonos aquí non hai ninguén que nos despache. Nos collémonos e pajámolos. Ti crees que isto alá na nosa terra podría acontecer? Pero tamén che digo, o que non acontece é que estean a 7 dólares a dúcia. 8 dólares a dúcia, que verán sendo como a 6 euros. 8 dólares. Sí, hai a marca, dúcia. non se ve moi ben. Abrimos e vamos a levar unha dúcia de ovos. Ves? Collémolos aquí, cerramos. E deixámonos 8 dólares. Oviños da casa, velos? E botamos, llaman á carteira. Entón, mira, vou a coller 10 dólares. E ti colle o propio cambio E collo o meu cambio. Poñolle aí e collo 2 dólares de volta. Ves? Así está. Os ovos están pagos, cerramos a caixinha. E levámonos. E levamos os ovos para a casa. É unha maravilla, verdad? Pero non só ovos. Nestas granxas podense mercar todo tipo de produtos. Unha maravilla. De volta na cidade, o noso convidado decidiu presentarnos a dúas persoas ben recoñecidas entre os galegos de Newark, Luísa e Pepe, donos dun dos restaurantes máis valorados da cidade. Eu vos presentar a Pepe e a Luísa. Hola, Pepe, hola, Luísa. Moito gusto. Encantada. Cantos anos hai que te del negocio vos? Este é do 81, noviembre do 81. Desde o 81. E, en realidade, cando viñestes vos para aquí? A miña señora veu para aquí no 77. No 77. E eu viño no 68. Por que precisamente o don Pepe se convertiu nun sitio tan emblemático? Tuvemos un artículo moi bonito do New York Times naquele tempo. Sí, iso foi un punto de inflexión, pode ser? Foi un punto moi bo, sí, que nos deu moita publicidade e a nivel pois, de Nova York e New Jersey, realmente. E a partir de aí, pois, sí, collemos moito éxito.
Saímos do Don Pepe, un dos restaurantes máis coñecidos de Nova Jersey, e Luís lévanos á última parada do día. Imos desfrutar das mellores vistas do skyline de Nova York, nada menos. Eu creo que despois do día que levamos xuntos, que menos terminalo en este punto, non? Porque é un punto Velo rural durante todo o día e rematar coas vistas da gran cidade. Ten en conta que de aquí ao rural hai 40 minutos. É outro mundo tan diferente. Espectacular. Mandamos aí un saudiño. A todos que me conocen e os que non me conocen tamén, claro, faltaría máis. E así o deixamos. Chao, chao. Chao. Hasta logo. Luís, que comida che gusta máis? A de carreira ou a de Nova Jersey? Home, por produto e calidad, mellor a de carreira, de Bisán. Sin lugar a duda. En canto a prezos? Posme nun medio compromiso, pero aquí os precios... Prefiro mellor os da lá, porque alá son un pouco quizás máis asequibles para o noso bolsillo, ao cambio, en que agora o cambio non está bo, pero prefiro pagar aquelo por máis calidad. Para sair de festa, que prefires? Home, a festa cando eu era rapaz e iba a festa de Ajiño, de carreira de Bisán, festas como as da lá non as hai, iso desde logo. Onde notas que a xente é máis amable? Mitad. É que hai do humor. Eu prefiro o humor da nosa retranca. E por último, o clima. Cal prefires? O clima, o único que me molesta deste clima é a humedad que hai no verán. Pero mitad e mitad.